Señor Feijóo, o de Montepío é bastante máis grave do que pensamos. Mire, hoxe se están manifestando os traballadores e traballadoras en Vigo, señor Feijóo. Non sei se pensa vostede que como os traballadores do Naval, os xoves, pois saen á rúa a pasear, porque están aburridos. Saen á rúa os profesionais hoxe da sanidade, señor Feijóo, porque están alarmados polo que vostedes están a facer. Porque están alarmados porque se cargaron o plan de mellora de atención sanitaria. Porque se cargaron o plan de saúde mental. Porque están privatizando todo. Porque están deixando o I máis D máis I nas mans privadas. Porque coa última remuda legislativa, como ben sabe vostede, poden adxudicar eses contratos a dedo, señor Feijóo. Porque depende de vostedes que Amancio Ortega investigue no cancro ou non. Ese é o seu modelo, o do século XIX, señor Feijóo. Porque seguimos nun hospital en Vigo, no que nos dixo onte o señor conselleiro, que pouco menos que os traballadores e as traballadoras atascan as tuberías con cousas extrañas, e por eso, a pesar de estar recén inaugurado, pois as augas fecais inundan o hospital. Señor Feijóo, deixe de marear e díganos si vai de unha vez por todas a atender a sanidade pública. Dous, si vai rescatar esa grande estafa que é o Hospital de Vigo, que llevan sacar as cores pola estafa que ten cometido. Insisto, 180 millóns do BEI e 30 millóns de pasta pública, señor Feijóo, a través do ICO, señor Feijóo. Eso sí, vostede nos di que é un contrato de concesión pública. Mentira, señor Feijóo. Está pagando Juan Pueblo, mentras eles fan negocio, mentras a pesares de que as augas pluviais, volven a inundar o hospital, señor Feijóo, nos seguimos pagando un canon de 68 millóns de euros o ano. Que ese era o seu interese, señor Feijóo. E mire, vostede a mí me da igual se o señor Mario Rodríguez é do Partido Popular ou do Partido Socialista. O grave que un privilexiado e que hoxe, despois de sair do chubi, señor Feijóo, grazas a súa colaboración, insisto, está nun fondo de investimento privado. Eso sí que é un privilexio, señor Feijóo, e non os miles de traballadores que están no paro sin ningún tipo de protección grazas ás súas políticas. Moitas gracias, señora Díaz.